Boas noites. A Igrexa de San Antonio de Padua acolleu esta tarde a misa funeral polo expresidente da Deputación Provincial Francisco Cacharro Pardo. O fundador do PP lucense e presidente provincial durante 24 anos faleceu onte por unha enfermidade que arrastraba dende hai tempo. Foi senador, concelleiro en Lugo, inspector de Educación e conselleiro da Xunta. Durante a súa carreira política acadou numerosas metas e fitos, pero do que máis orgulloso se amosaba era do campus lucense. Outras pegadas do seu traballo foron o Parque do Rato e o Anel Verde da cidade. No eido deportivo destaca a súa firme aposta polo Breogán. Numerosos cargos acudiron a darlle o último adeus, entre eles o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijóo, o presidente da Deputación José Ramón Gómez Besteiro e o alcalde de Lugo José López Orozco, entre outros moitos. Antes do funeral, a capela ardente instalouse dende onte no Pazo de San Marcos, na institución que dirixiu durante preto dun cuarto de século. A institución provincial decretou 3 días de loito e as bandeiras lucían a media asta. Foron moitos os lucenses que se achegaron ata San Marcos para darlle o último adeus. Durante a mañá tamén se achegaron numerosos políticos. Entre a bancada popular estiveron o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, a delegada da Xunta en Lugo, Raquel Arias, e o presidente provincial do Partido Popular, José Manuel Barreiro. Todos eles coincidiron en destacar a gran pegada que deixa Francisco Cacharro na provincia. Tamén estiveron cargos do PSOE, como o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, e a vicepresidenta segunda, Lara Méndez. Todos eles deron o pésame e amosaron as súas condolencias á viúva e fillos de Cacharro Pardo. Sentimento de pesare, eu quería estar hoxe aquí, estará o presidente tamén pola tarde, o presidente da Xunta do Partido Popular, pois testimoñándolle en primeiro lugar a familia, a solidaridade de todo o Partido Popular para unha figura que sen dúbida significou moitísimo na historia primeiro do Partido Popular de Lugo, por suposto, e tamén do Partido Popular de Galicia. Marcou unha etapa ademais onde o Partido Popular acadou enormes éxitos e, polo tanto, sempre forma parte da historia e foi un compañero de partido e hoxe queríamos estar aquí para darlle o último adiós e estar coa familia tamén. Eu creo que foi unha persona fundamental na historia reciente da provincia de Lugo e tamén eu creo que tivo unha participación decisiva e activa desde esta provincia no conxunto da política galega. Non? Eu creo que dificilmente se podría entender, non? Os últimos 20 e pico, 30 anos, non? Da historia desta provincia sin a súa participación. Son moitos, eu creo que os logros que se teñen conseguido. Eu destacaba onte, quizá por unha cuestión tamén de formación profesional, como un dos máis relevantes polo seu propio significado, non? Que é o Campus de Lugo. O Campus de Lugo é unha obra clara e directa da Universidade de Santiago, evidente, pero unha obra personal e directa de Francisco Cacharro. E desde o punto de vista político, pues, bueno, están aí os resultados, non? Eu creo que elevou o partido as máis altas cotas tanto a nivel provincial como a nivel galego. Por lo tanto, unha figura dificilmente repetible e insisto que para nós como Partido Popular de Lugo pues, supón unha perda grande e un sentimento tamén moi profundo. Non? A figura de Francisco Cacharro foi relevante non só para Lugo, sino para toda a provincia. Eu creo que hai que fixarse en todo aquilo que leva feito para que esta provincia se teña desenvolvido e fixaríame sobre todo no campus universitario que sin dúbida marcou un antes e un despois en Lugo e na provincia de Lugo non só a nivel educativo, a nivel cultural, sino incluso a nivel social e a nivel económico. Ademais, hai que pensar que foi tamén un referente a nivel turístico, nun momento no que agora estamos falando pois da declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, foi el que puxo en marcha o aproveitamento turístico e sobre todo de todo o que ten que ver coa auga a través na Ribeira Sacra, dos embalses. Tamén o impulso polo medio rural a través da mellora xenética e un sinfín de cousas durante máis de 25 anos ou casi 25 anos ao fronte da Deputación Provincial. Eu creo que, sin dúbida, é unha figura histórica.
O presidente da Deputación, o socialista José Ramón Gómez Besteiro, tamén destacou a traxectoria política de Francisco Cacharro e non quixo valorar as críticas dos seus socios de goberno. Os nacionalistas criticaron que a capela ardente de Francisco Cacharro Pardo se instalase no Pazo de San Marcos, unha decisión da presidencia da institución. Recalcábamos desde a Deputación Provincial a traxectoria histórica e a vinculación persoal e política con esta institución. Quen foi presidente da Deputación Provincial durante 24 anos deixa evidentemente unha huella profunda en esta provincia e estamos nese momento onde o respeto institucional se debe impoñer por riba de calquera outra consideración política, por tanto non procede facela, e así é o que fai a Deputación Provincial honrando a quen foi presidente da Deputación durante nada máis e nada menos que 24 anos. Como comprenderán, non vou entrar a facer ningún tipo de valoración nese sentido. Creo que, como digo, o respeto institucional á propia entidade desta institución que ten máis de 100 anos e, por tanto, nese sentido nos ten que dar leccións tamén á propia historia, pero esta institución eu creo que o que debe estar é precisamente preservando o respeto institucional e eu creo que fixemos o que se debía facer, ni máis ni menos. Como lles dicíamos, dende o Bloque Nacionalista Galego, Mario Outeiro deu o pésame e as condolencias á familia dende o seu partido, pero volveu a criticar o uso de San Marcos para instalar a capela ardente. Polo partido que eu represento como portavoz na Deputación, o Grupo Provincial do BNG, pois, por suposto, que manifestara o pésame e as condolencias á familia de don Francisco Cacharro, como non podía ser menos, non? E por outra banda, quer dizer, en canto ao falecemento, pouco máis podo dicir, non? Pero sí que facer unha valoración sobre, bueno, pues, que se situara pues, no Pazo de San Marcos a capela ardente, pues, e facer unha valoración negativa en canto a esa decisión, non? Unha decisión que foi tomada pues, de xeito unilateral dende a presidencia da Deputación e que, bueno, consideramos que as sedes das institucións públicas non deben albergar capelas ardentes nin tanatorios, sobre todo cando ademais non hai, ou non coñezo por menos precedentes na etapa democrática desta institución. E por outra banda, como puidestes ver na rolda de prensa de hoxe, pois as áreas da Deputación que dependen do BNG, quer dizer, a Vicepresidencia Primeira, vai a realizar a actividade que estaba planificada xa anteriormente, non? Porque consideramos que, bueno, pois o falecemento dunha persoa, dende logo, por suposto, unha noticia triste, pero bueno, quer dizer, a sociedade debe sempre camiñar para adiante, para o futuro, mirando sempre para o futuro e non mirar para o pasado. É un feito que xa está e que, por eso, transmitir o pésame, bueno, pues un pouco a tristeza a todos os, non só os familiares, senón tamén a todos os seus coñecidos, que efectivamente é unha persoa moi coñecida e querida en Lugo, pero, por lo menos, a actividade institucional debe seguir adiante. Dende o eido municipal, o goberno local tamén transmitiu o seu pésame e os populares pediron que se conceda a Francisco Cacharro a medalla de ouro da cidade. Presentamos hoxe por rexistro un escrito onde solicitamos a concesión da máxima distinción que otorga ou pode otorgar o Concello de Lugo, como é a medalla de ouro da cidade a don Francisco Cacharro Pardo. Entendemos que é unha persoa merecedora desta distinción porque toda a súa vida, a súa enerxía dedicou a mellorar a calidade de vida de todos os lucenses e, polo tanto, a maiores hai fitos importantes dentro do noso Concello que podemos ver non só na provincia durante os seus 24 anos de presidente da Diputación, sino 28 anos como concelleiro no Concello de Lugo ou noutra serie de actividades ao longo da súa vida que desempeñou. E aí temos fitos importantes como foi a potenciación clara do campus lucense, do campus universitario, que se lleva el en gran parte, ou que é o cinturón verde da nosa cidade, un impulso importante con ele, planificación incluso, o Hospital Veterinario Rozcodina, a súa defensa do patrimonio cultural e histórico de Lugo, etc.
centro do programa de actos organizado polo Concello de Lugo para conmemorar o Día da Muller Traballadora que tivo lugar onte, hoxe entregaron os premios entre mulleres. Con eles recoñécese o traballo das galardoadas na defensa dos dereitos humanos a nivel internacional. Este ano as premiadas foron as xornalistas Ana Espósito e Érica Reija e Branca Rodríguez Pazos, diplomada en Traballo Social e destacada figura política que foi concelleira do BNG no Consistorio lucense. Alo menos 3 empresas do CEAO sufriron roubos nas súas instalacións ubicadas no polígono do CEAO na noite do xoves ao venres pasado. Ao parecer, unha banda de butroneiros accedeu a varias naves despois de abrir buratos nas paredes interiores e nos tellados para despois localizar e baleirar as caixas de seguridade. A Policía Nacional xa abriu unha investigación, aínda que este tipo de roubos soen cometelos bandas organizadas e itinerantes que dan un golpe na cidade e marchan rapidamente sen deixar pistas. Este novo episodio de roubos reabre o debate das cámaras de vixianza do polígono do CEAO, que están apagadas por orde da Delegación do Goberno en Galicia dende o ano 2012. Terceira victoria consecutiva do Club Deportivo Lugo, que afasta os de Setién dos postos de descenso. De novo, houbo que agardar o derradeiro minuto para ver o gol da victoria. Nova vitoria sobre a bocina do Club Deportivo Lugo, nesta ocasión ante o Barcelona B, que deixa os de Setién nunha posición moi cómoda na táboa, con 9 puntos de vantaxe sobre os postos de descenso. De novo, os afeccionados do Ángel Carro tiveron que agardar ata o último suspiro para celebrar a vitoria do seu equipo. A épica foi a protagonista unha vez máis, pero cunha novidade, xa que nesta ocasión foi o colectivo o que brilou por enriba das individualidades. O partido comezou ben pros lucenses, cun tanto do debutante Israel Puerto. Co marcador a favor, os lucenses dispuxeron de ocasións para aumentar a súa vantaxe, pero foi Sandro que empatou o partido ao filo do descanso. Tralo tempo de lecer, Cámara adiantaba o filial blaugrana. Os albivermellos foron cara arriba e pecharon o Barça B na súa área. A 8 minutos para o remate, Caballero facía o seu primeiro tanto co Lugo cun espléndido remate en plancha. E a só 2 para o final, Samper en propia meta daba vitoria aos lucenses. Triunfo do Ribeira Sacra Breogán ante o derradeiro clasificado que os mantén no coliderato da táboa. Tamén gañou o Arasque o Durán Maquinaria Ensino, que tamén se mantén líder. O Ribeira Sacra Breogán acadou un triunfo vital en Málaga ante o derradeiro clasificado, o Clínicas Rincón, que vendeu moi cara a súa derrota ante o conxunto celeste. Ata en 2 ocasións deixaron escapar rendas superiores aos 10 puntos os de Lisardo Gómez, que decidiron a vitoria nos intres finais grazas ao acerto de Sam dende a liña de persoal. O triunfo permite ao equipo lucense manter o coliderato da clasificación xunto co Burgos, o equipo máis en forma da Liga e que leva 8 vitorias consecutivas. Semella que os dous serán os que loiten polo ascenso directo xunto a Ourense, que se mantén na terceira praza a unha soa vitoria. A só 6 xornadas para o remate, os duelos directos serán os que decidan. Para o Breogán, as 2 seguintes xornadas serán cruciais, xa que se miden ante Palencia e Ourense, 2 encontros que poden marcar os obxectivos dos celestes. Pola súa banda, o Durán Maquinaria Ensino mantén o liderato en solitario da Liga Feminina 2, despois de derrotar o Arasque con máis apuros dos agardados. O cadro vasco exixiu moito aos lucenses, que tiveron que aumentar o seu nivel de dureza e intensidade para sumar unha vitoria que pode ser crucial para acadar a primeira praza ao remate da temporada. Así o destacou Pepe Vázquez ao final do encontro, que ve neste partido unha boa proba para o seu equipo de cara á preparación para a fase de ascenso, para que están prácticamente clasificadas. Victoria do Burela Pescado Rubén no derbi ante o Prone, o que descende os de Manuel Vázquez á segunda división. O Burela non deu opción aos pronistas.
A derrota do Prone no derbi lucense ante o Burela Pescado Rubén supuxo descenso de categoría para o equipo que adestra Manuel Vázquez, unha nova que se coñecía dende hai semanas, pero que aínda non tiña data. A mala noticia para o Prone e boa para o Burela. Con esta vitoria, os de Juanlu Alonso recuperan a boa senda xusto na semana na que debutarán na Copa, polo que o ánimo pros mariñanos é máximo de cara ao partido do xoves ante o Inter Movistar. O partido non puido comezar mellor para o Prone, cun gol de Javi Ríos 4 minutos, pero pouco durou a ledicia pros capitalinos, que viron como na seguinte xogada Chano empataba. Pouco despois o ex do Prone poñía por diante o seu equipo e xusto antes do descanso a estocada mortal pros capitalinos. Na segunda metade o Burela aproveitou para escapar no marcador. Chegou a mandar por ata 6 goles de diferenza, pero nos últimos minutos o Prone maquillou un chisco ao marcador. Con esta derrota o Prone certifica o seu descenso a segunda división despois de 13 temporadas consecutivas na élite. O bo tempo do que desfrutamos nas últimas xornadas permanecerá polo menos un día máis. Para mañá martes agárdase unha predición moi semellante á de hoxe, manténdose a influencia das altas presións con néboas matinais no interior. Segundo informa Meteo Galicia, as temperaturas máximas non experimentarán grandes cambios, mentres que as mínimas descenderán ata os 3 graus en Lugo. No eido cultural dende este sábado, o Museo de Lugo fará unha chamada de atención sobre a morte do rural a través dunha exposición fotopoética de Vicente Ansola e a porta do 7º andar. O acto foi presentado hoxe no refectorio do museo. O sábado, a partires das 6 da tarde, 18 poetas interpretarán o que supón o abandono das aldeas galegas nun recital que incluirá música en directo e a proxección de imaxes. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámonos agora coa exposición Acuarelas que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites.